persoas con enxeño especial, dispostas a usaren o maxín para inventar. Capaces son de idear, indagar, demostrar. Da lúa ao gravitar é porque caen mazás do pomar. Para medir o tempo que ora tarda en pasar, é predicir no inverno neve e sol en verán. Un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros alrededor para xogar. Xiran que xiren as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante. Vai ben, así de van para inventar, non paran nunca de discorrer, por saber máis sobre esta terra que hai que soster. Para inventar, para descubrir. Que calor, non hai quen aguante. Ai, pero onde está o mestre? Xa vou, xa vou. Que canícula. Quero dicir, que calor. Vos sabedes lo que é a calor? É cando a temperatura sobe. Estar na praia deitado ao sol. Cando suspendo e chego a casa non vexades como me quentan. A calor é o lume. Iso é interesante. E logo o lume que é? É cando as cousas arden, non? Acordadesvos de Demócrito, o grego? Na natureza hai 4 elementos: a terra, o lume, a auga e o aire. Esta pola procede da terra e transfórmase en lume. Non, metros, non hai 4 elementos. Hai un elemento básico, un só, o átomo. Ai, é insoportable, que calor. Traesme un vaso de auga, por favor, grazas. 2000 anos despois, no século XVIII, seguían dicindo que había 4 elementos: a terra, o lume, o aire e a auga. Pero ia nacer unha ciencia nova, a química, e grazas a ela íase poder explicar de que estaban feitas as cousas. E quen inventou a química? Contribuíron varios sabios, pero sobre todo foi Lavoisier, un francés, que de feito morreu guillotinado. Cortaronlle a cabeza. Cortaronlle a cabeza. Non é para rir, foi unha traxedia. Como vos dicía, Lavoisier... A calor é un elemento moi particular e a ese elemento chamámoslle científicamente floxisto. Diga, señor Lavoisier. Sabemos de que está feito o floxisto? Non exactamente, pero logo a chegar o día en que o saibamos, poden estar seguros. E se non se sabe o que é, por que se fala del? Hai que ver, o do floxisto xa non funciona. Xa ves, moinante. Enganácheste, eu non son un año, máis ben son un lobo. Piedade, señor, eu pensaba non quería, non, a verdade, perdón, señor, perdón. A xente boa de París merece unha iluminación mellor que esta. Aos 23 anos, Lavoisier recibirá a medalla de ouro do rei Luís XV polo seu estudo sobre a iluminación de París. Aos 25 anos entrará na Academia das Ciencias. E ese mesmo ano nomearono o que se chamaba Fermier General, algo que máis tarde lle custará a vida. Que é un Fermier General? Naquela época era un recadador de impostos. E por que lle custou a vida? Xa o verás, xa o verás.
Vendo auga! Auga boa do Sena! Señores, o problema é grave. Xa non hai suficiente auga limpa para a cidade de París. A do Sena é impura. Hai que instalar bombas para traer a auga das fontes. Iso non valería para nada. De calquera maneira, a auga transformaríase en terra. E iso como o sabe, señor? Sabe o todo o mundo. Por certo, como se chama? Antoine Lavoisier. Moi ben, señor. Cando se deixa auga nun recipiente, fórmase un residuo de terra. E o peso da auga aumenta porque a terra pesa máis que a auga. Non, moito me extrañaría. A auga pura consérvase pura, non sendo que lle engadan algunha cousa. E logo vai refutar o que afirma a ciencia, mozo. Sí, e vou no demostrar. Vouna destilar unha vez máis para ter auga totalmente pura. Imos a ver se é certo que o vapor de auga se transforma en terra. Teño aquí auga pura. Segue sen haber terra. Pasou un mes. A ver... Vaya. Haberá terra. Xa o ve. Ao evaporarse, a auga convértese en terra. Xa o dixen eu. Pois daquela, nese caso, o frasco debía pesar máis, non si? Sí, por suposto, porque a terra pesa máis. Aposto a que non cambiou de peso. A ver logo. Ao principio pesaba 2 libras, 3 onzas, 2 grós e 15 grans. A ver agora. Poñémolo na balanza, xa está. E agora os pesos. 2 libras, 3 onzas, 2 grós e 15 grans. Xa está, e xa ven. Pero terra sí que hai. Espere, imos pesar a auga. A ver, o que vostede pensa que é terra son restos do frasco. Non. Non foi a auga que se transformou en terra. A terra veu do chan esta vez. Isto non vai quedar así. Este mocoso vai máis pagar. Na natureza non se perde nada nin se crea nada. Transfórmase todo. Entendeste, rapaces? Non se perde nada nin se crea nada. Transfórmase todo. Foi un gran descubrimento de Lavoisier, o principio da química moderna. Pois mire, amigo, o lume é un gran misterio que quero comprender. Todas estas chamas que saen da madeira e nos transmiten a súa calor... Ai, mi madre! Non quero! Ai, que é o que non queres, miña nena? O conde da Merval é feo, é bello, non é simpático, nada simpático. Pero é un conde. Ademais, é amigo do ministro de Facenda. Pódanos ser útil. Marián, non che presentei o señor Lavoisier, un colega, recadador de impostos, pero tamén é un erudito. Ai! Oh! Vaya. Pídolles que me desculpen. Estou avergonzado. Ai! Lamento moito, é que... Señor, o conde de Amerval desexa vervos. Sí. Unha nena encantadora. Que nena tan encantadora. Estou feliz, sí, feliz. Digo yo en serio. Se insiste con cinto de boa gana este matrimonio, pode estar segura. Pero eu non insisto, señor. A ver, miña filla, por favor. Ten que perdoala, señor conde. Non ten importancia. É encantadora. A emoción comprendo. Vai ser condesa. Daquela, querido conde, veu pedir a man da miña filla.
É que é tan nova, Tan nova, sí. tan guapa, tan amable. Sí, tan guapa. Ben vexo. Pois si, concedo volo honor de pedir a man da súa filla. Marián, escoita, filla, unha petición de matrimonio é do señor conde. Non che bate o corazón da alegría. Polo que parece, o corazón da súa filla non bate máis do habitual. Quen é el? Nada. É Antoine Lavoisier, recadador de impostos e sabio. Un recadador, miña nena, dase de conta. Un conde pide llamán. Un conde non é calquera cousa. Ten outro pretendente. Matou agora mesmo. A ver, Lavoisier, a que ven tanta historia? Señor, teño o honor de pedir llamán da súa filla. Iso é ridículo, se case non a coñece. O suficiente para amala. Sinto dentro de min, o corazón báteme... Como podedes dubidar entre este monicré que zoupón e eu? O conde da Merval, con antepasados gloriosos e amigo íntimo do ministro de Facenda. Non dubido, señor. Acepto con alegría e felicidade, señor Lavoisier. Querido señor Priestley, é un placer darlle a benvida á Academia das Ciencias. Estamos impacientes por coñecer os seus experimentos. E eu, señor Lavoisier, de saber a súa opinión. Señores, cando quentamos mercurio calcinado, obtemos un aire particular. Nos a iso chamamos de oxíxeno. Polo tanto, no aire hai dúas clases de aire. Unha exposición brillante, magnífico. Parvadas, o aire é aire e punto. E despois está o floxisto que transporta a calor. Non, o floxisto non existe. Hai un aire que lle permite arder o lume e un que non llo permite. Observen. Ben. O aire bo consumiuse e a candea apagouse. Iso é porque o floxisto marchou. Por onde? Non puido sair da campá. E observen agora o que fai o aire bo. Sorprendente. Eses son trucos de maxia. Non poden negar a existencia do floxisto. Está aquí escrito. Algúnas ideas antigas, aínda que estean escritas, son falsas, non hai máis. Os experimentos científicos son os que nos proporcionan ideas novas. Esas non son máis que parvadas. Os anos seguintes serán para Lavoisier uns anos de actividade intensa. Aquí temos un experimento agrícola. Para ter unha boa colleita de trigo non hai nada como un campo que serviu previamente para que pacesen as ovellas. Observen, mandei cercar esta leira. Imos deixar aquí as ovellas aproximadamente un ano. As próximas colleitas serán o dobre. Isto é un desperdicio. Non, veñan a ver un pouco máis cerca. Fíxense, o meu experimento do ano pasado. O trigo novo nace máis vasto. E asegúrolles que a colleita deste ano vai ser excelente. Fai ben en querer velo aínda máis de cerca, señor. Paga moito a pena. Non lle parece? Xa ve que aquí o trigo nace máis raro. Estiven pensando que cunha lupa grande como a un home poderíamos conseguir a separación dos gases. Sí, eu tamén o penso. Por orde do rei, o señor Lavoisier. Son eu. Francia necesita o señor Lavoisier. Os nosos inimigos ameázannos e faltanos pólvora. Precisamos moita para os canóns. Pois eu estou ao servizo da patria e a miña muller quererá estar ao meu carón. Señor Bertolé, o seu clorato de potasa pode ser un sustituto para o salitre que nos falta. Con isto faremos unha pólvora excelente para os canóns. Faga unha proba, señor Lavoisier, pero cuidado coas explosións. Pretender facer pólvoras en salitre, que presunción. Vaille ser moito mellor poñerse detrás do cercado, señor Monet. Non hai perigo ningún, isto non vai estopar na vida.
Ves, hai polo menos dúas clases de aire. Un vital e outro que, contrariamente, non permite a vida. Atende. Agora o aire vital está case esgotado. O rato ten menos enerxía. Se cadra está canso de correr. Espera. Faltame o aire. Non ves? Hai aire, pero non é respirable. Mira agora. Biches? Non parece que a cousa saíse moi ben. Non o entendo, porque... Ai! Xa estamos outra vez os amaiós. Será posible? Ves, tiña eu razón. A este aire vital voulle chamar oxíxeno. O oxíxeno é o que permite que o lume arda e que os corpos entren en calor. Vou facer outro experimento co meu colega Laplace. Ah, o matemático. Sí. Rodeado de feltro, o xeo, protexido da calor, non se derrete. Imos meter aquí a cobaia. Ela fará que o xeo se derreta. Non iredes meter este pobre animaliño no xeo. Morrerá. Non. Ímolo meter nunha cámara pequena que vai cantar co seu corpo. Pero así o corpo vai a refriar. O oxíxeno darálle calor. Xa está, o xeo derreteuse. Podemos calcular a calor desprendida. Estás seguro de que está viva? Pois claro. Xa está, xa pasou. Isto parece moi sinxelo e non obstante é revolucionario. ¡Revolucionario! Lavoisier e Laplace mediron a calor desprendida polo corpo dun animal, calcularon canto oxíxeno consumira e tamén conseguiron que... E mesmo o famoso químico inglés Cavendish confirma que a auga, meus queridos señores, non é un elemento. Que está dicindo? A auga non é un elemento, E isto que é logo? É unha combinación de hidróxeno e de oxíxeno. Pero que hai coi cada cousa. Voulles demostrar isto que lles digo. Veñan, señores. Aquí hai oxíxeno e aquí hidróxeno. Este recipiente do medio está baleiro. Agora observen. Xa ven, señores, obtivemos auga totalmente pura, formada por estes dous gases. Alguén ten sede? Eu non penso beber esa beberaxe diabólica. Está moi boa. Auga absolutamente pura. Que? Comprendede o extraordinario descubrimento de Lavoisier? Que é isto? O que hai neste vaso, É auga, que vai ser? Sí, é auga, pero tamén é a combinación de... De dous gases. Si, é de cales, estou esperando. De hidróxeno e... E de que? A ver, rapaces, por favor, tiñades que sabelo. Que? Dúas partes de hidróxeno e unha de oxíxeno. A fórmula da auga é H2O. Hai que rexeitar as ideas de vello e basearse nos experimentos. É a única maneira de progresar. O floxisto non existe. O aire está composto por 3 gases diferentes polo menos. O oxíxeno, que é o aire vital, o nitróxeno, que non axuda á vida nin á combustión, e o hidróxeno, un gas inflamable moi lixeiro. Este globo está cheo de hidróxeno, moito máis lixeiro co aire. Podería transportar un home. Parvadas, estupideces, trapalladas, sandeces, idioteces e babecadas. Parvadas, estupideces, señor Monet. Veño a comprobar vostede mesmo. Adiante, demóstrelo. Veña, señor, acompaño. Imoslles demostrar que ten vostede razón. Colla esta corda, por favor, señor. Así.
Pero que... Socorro, socorro, axúdenme, socorro. Axudademe. Ai, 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 ai. Que pasou? De onde vides, fillo? Non vos enviaría ao ceo. O que? Que se me enviou quen? A nova química debe identificar os corpos simples que existen na natureza. O ferro, o xofre, o carbón e o oxígeno. Moi ben, señor Lavoisier. A súa teoría é unha auténtica revolución. Pero vai ter lugar outra revolución, a Revolución Francesa, e o cidadán Lavoisier terá nela unha parte moi activa. Entre as reformas da revolución, a do noso sistema de pesos e medidas é urxente. Estamos de acordo. O sistema actual é moi complicado. Empecemos polo peso. Témola a onza. E 12 onzas fan unha libra romana. E fan falta 16 onzas para a libra de París. E que facemos coa libra Troy? E non esqueza o gran. Nin o gros. É o escrúpulo. E o petit pois? Escoítenme, cidadáns, as medidas deben se armonizar no mesmo sistema métrico. Aquí temos un decímetro cúbico. Un decímetro cúbico pesa 1 kilogramo, o que equivale a 1000 gramos. E aquí temos o noso sistema de peso. Está claro que é o máis sinxelo e o máis lóxico do mundo. A Lavoisier todo lle interesaba. Fixo tantas cousas que... non me daría tempo a contalas todas. E así todos os sistemas de medidas quedarán armonizados. Cidadán Lavoisier reclaman a súa presenza no Comité de Finanzas. É absolutamente necesario que as cargas do Estado recaian sobre todos. Os ricos pagarán menos que os pobres. Señor Lavoisier, reclámano na Asamblea. As persoas que chegan á vellez e que xa non poden traballar non se deben abandonar en ningún caso. A solidariedade nacional debe... Reclámano, señor. Paramos. Moi ben, a próxima vez calcularemos o consumo de oxígeno co esforzo. En xaneiro do 1793, Luís XVI foi guillotinado. A revolución non tardará en descontrolarse. Cidadáns, acabemos coas sociedades científicas decadentes. Que me di? Lavoisier é un inimigo do pobo e era recadador de impostos. Un momento, cidadán Marat. Lavoisier é un gran sabio. A ciencia é internacional. Traballa polo ben do país. Ah, e ti? Ti quen és, cidadán? Acaso ti non és tamén un inimigo do pobo? Grazas ao oxígeno, o corpo humano obtén a enerxía que necesita. Antes de nada, hai que saber cal é o combustible que queima ese oxígeno. Un experimento sobre ese asunto debía... Imponse o reino do terror. Culpables, sospeitosos e inocentes acabarán a centos na guillotina. Deben morrer, sen piedade. Cidadán Fouquier, Lavoisier aínda pode facer grandes cousas por Francia. Solicito que se aprace a súa execución ata que finalice os traballos que está realizando. Pero non é culpable. Está ao servizo do pobo. E ademais é un sabio. A República non necesita nin químicos, nin eruditos que procedan á súa execución. Tiven unha vida longa e moi feliz. Vanme botar en falta e a miña reputación sobrevivirame. Que máis se pode pedir? Lavoisier. Martin, Gerbeau, Polsé, Lavoisier, Dupontel, Chevalier. Pero por que, mestre? Por que? A loucura e a estupidez dos homes é infinita, rapaces. Vedes exemplos todos os días e debedes combatelas con toda a vosa forza. Lavoisier, un home de ciencia, sabíao.
E deixounos a todos unha herdanza moi valiosa. Pensade en todo o que ignorábamos hai 200 anos nada máis e que descubriu el para nós todos. Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne-manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole. Demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour eux, l'homme n'en est qu'au début de son roman.